Ben, pois, fundamentalmente foi unha experiencia agradable e, dende logo, dende o punto de vista lector, pois, penso que foi enriquecedor e foi tamén un proceso de aprendizaxe para ver diversas formas de como a xente, o público, se achega a unha mesma obra, non? Dende vivencias e dende bagaxes distintas. Nese senso, pois, foi moi interesante para contrastar cos puntos de vista propios sobre cada unha das obras, non? Ben, eu véxolle moitos puntos fortes, moitas virtudes a esta novela. Eu resaltaría dunha banda o ritmo na escrita, pero ao mesmo tempo posúe unha enorme plasticidade tamén. Para min acada, Santiago, é algo moi difícil de chegar a él, que eu valoro moito como lector, e a capacidade para desaparecer do medio do que escribes, e, por tanto, que quen lé se aganche a calquera das propostas que plantea e se deixe levar pola historia, non? Isto é algo moi difícil para min de encontrar, pero despois tamén resaltaría a variedade, a vida e a luz que destila a obra, todas as peripecias desta compañía de cómicos ambulantes do século XIII, e que de algún xeito, con humor, pero tamén con sensibilidade, conseguimos interesarnos por cada unha das situacións e nos pon en contacto, digamos, coa natureza contradictoria da condición humana e dos personaxes que integran, entre outras moitas cousas. Que hai moitos, pero, ademais de todo isto, hai está a cuestión de xénero, que está tratada, baixo o meu punto de vista, con mestría literaria, está integrada con intelixencia, con habilidade, e hai unha viraxe narrativa xenial que só descubrirá quen se achegue a novela gañadora.